Podo? Sí. Bueno, pois moi bons días. Vimos de celebrar unha nova xunta de portavoces na que se concretou a orde do día do pleno da vindeira semana, un pleno que, por certo, dará comenzo coa xura ou promesa de nove novos deputados do Grupo Popular que veñen sustituir aos que marcharon pois, ao Goberno galego ou, nun caso concreto, ao Senado. En concreto, tomarán xurando ou prometendo os diputados Paula Mouzo, de Camariñas, Encarna Amigo de Cervantes, Nicole Grueira de Pol, José Luis Ferro, de Celanova, Víctor Baladrón, de Verín, Cristina Campero, de Xinzo de Limia, Juan Manuel Casares de Ourense, Michel Miguel Fidalgo, de Vigo e Felisa Rodríguez, de Mos. Así que a todos eles, pois, darlle a benvida, en moitos casos de novo, e aos que marcharon, pois, desexarlle a mellor das sortes e de acertos nas novas responsabilidades que terán que desenvolver daqui en diante. No próximo pleno, van dar comenzo ás comparecencias dos conselleiros para informar dos proxectos e obxectivos dos seus respectivos departamentos. Neste caso, vais estrear un dos novos conselleiros, o de Cultura, Lingua e Xuventude, que vai dar conta das liñas xerais da actuación do seu departamento para os vindeiros meses. Xa tamén dentro dos apartados de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai defender dúas iniciativas sobre cuestións que entendemos son de máxima actualidade e de máximo interés para os galegos e as galegas. En primeiro lugar, e lembrando que finalmente sexa a realidade que a chegada dos trens Abril a Galicia se produza o vindeiro 21 de maio, pois dende o Grupo Popular queremos insistir na necesidade de que se dote a Galicia dun número suficiente de trens para garantir que esa alta velocidade chega a todas as cidades galegas, acompañadas, ademais, dunha mellor oferta de frecuencias que garantan uns servicios de calidade e competitivos. Estamos máis que fartos dos incontables enganos do goberno do señor Sánchez a Galicia, xa que levamos escoitando moitas datas para a chegada dos trens Abril á rede ferroviaria galega e agardamos, polo tanto, que o vindeiro 21 de maio sexa de verdade a data definitiva. Pero seguimos insistindo, Galicia ten que contar cun número de unidades suficientes para garantir un servicio de alta velocidade ferroviaria completo, competitivo, capaz de estenderse a todo o territorio galego e con frecuencias suficientes para atender a demanda dos nosos cidadáns. En segundo lugar, e non menos importante que a chegada dos trens Abril a Galicia, dende o Grupo Popular imos reiterar a exixencia ao Goberno de Pedro Sánchez para que proceda ao traspaso inmediato dos medios materiais e persoais necesarios para xestionar as competencias en materia de costas e para, deste xeito, estar en disposición de poder outorgar as concesións correspondentes. Lamentablemente, tivemos que esperar a sentencia do Tribunal Constitucional para que o Goberno do señor Sánchez recoñecera que Galicia xa conta coas competencias en materia de costas, algo que, sorprendentemente, parece non entender os nacionalistas galegos que siguen insistindo, se fan efectiva o debate da súa proposición de lei, sería a terceira vez en que fan esta solicitude, desprezando o recollido, por certo, no Estatuto de Autonomía, sobre a necesidade de recorrer a tramitación desa vía, desa proposición de lei no Congreso para o traspaso dos medios materiais e persoais para a xestión das competencias en materia de costas. Nós decimos que iso é inaceptable, iso sería que Galicia optase por un trato desigual e unha vía distinta de outras comunidades para poder exercer unha competencia que, volvo a reiterar, xa nos recoñece o Estatuto de Autonomía e que, polo tanto, estamos en disposición de exercer dende xa, sempre que se faga esa cesión de medios materiais e persoais por parte do Goberno de España. Parece que non chegou con que o Tribunal Constitucional desestimara 70 das 72 impugnacións recollidas no recurso presentado polo Goberno Central, o que supón, pois, de facto, ratificar expresamente que Galicia conta con plenas competencias para xestionar o seu litoral, sen necesidade, por certo, de reformar o Estatuto de Autonomía, tal e como ditaminara no seu momento o Consello Consultivo de Galicia. Agora, o que falta é que o Goberno do señor Sánchez axilice ese traspaso de medios materiais e persoais
necesarios para que xestionemos os galegos o noso litoral, de xeito que a Xunta poida proceder a exercer plenamente as súas competencias e levar adiante todos os procedementos que se viron paralizados pola decisión da presentación do recurso ante a Lei Galega aprobada polo Parlamento o pasado mes de xullo. Por último, e dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego, o Grupo Popular interesarse no vindeiro pleno por 3 cuestións. A primeira, a recente viaxe que o presidente da Xunta realizou á República Argentina durante a que visiteu diferentes empresas pesqueiras de capital galego, ali afincadas, e reafirmou o apoio do Goberno galego ao sector mar industria como un dos motores da economía galega e tamén argentina. A segunda pregunta versa sobre o calendario previsto pola Xunta de Galicia para a implantación da gratuidade das primeiras matrículas de graos na Universidade Pública Galega, unha iniciativa anunciada polo presidente Rueda durante a pasada campaña electoral e que, segundo anunciado, será realidade co inicio do vindeiro curso 24-25. E, finalmente, tamén nos interesaremos pola valoración que fai o Goberno galego respecto das peaxes que se están aplicando nas autoestradas AP9 e AP53 despois dos anuncios da gratuidade realizada polos socialistas na pasada campaña das eleccións galegas, que volveron liderar este ano estas dúas autopistas un incremento tarifario en todo o Estado cunha suba do 6,55% para a AP9 e dun 5,07% para a AP53. Agardamos que o Goberno galego nos poida trasladar boas noticias no sentido do replantexamento destas subidas por parte do Goberno central, pero en todo caso queremos coñecer o seu parecer ao respecto. Esas son as propostas que vamos a levar aos populares ao próximo pleno e a partir de aí quedo a súa disposición por se hai algunha cuestión que sexa do seu interés. Quería preguntarlle dos informes coñecidos onte do Consello de Contas que aprezan opacidade nas contratacións dos Sergas e tamén coas entidades instrumentais que lle parece o Grupo Popular. Bueno, leeremos con detalle, sempre son benvidas as suxerencias que fai o Consello de Contas para mellorar a contabilidade e a transparencia. Sabe que é unha das máximas do goberno do señor Rueda e, polo tanto, nos tomamos como que son consellos para mellorar a administración pública galega, neste caso no ámbito de sanidade. A partir de aí, deslizar certas acusacións, como se fixeron desde estes micrófonos, a mí me parece que os informes o que hai que facer é lelos completos e intentar non espallar bulos. Eu escoito falar aquí da drenaxe de recursos a empresas amigas do PP, francamente me resulta escandaloso, porque eses mismos informes que parece que algún lle sirven para acusar a Xunta de Galicia de case todo, son os mesmos que dicen que o grado de privatización era maior durante o goberno bipartito que durante os 15 anos de goberno do Partido Popular. Non parece que esta sexa un aval para esas acusacións de favorecer as empresas amigas, salvo que o que se pretende decir é que o goberno anterior sí que favorecía unhas empresas amigas e que se nutría que se dedicaba a nutrir esa sanidade privada que tanto denostan cando están na oposición e tanto apoian cando están no goberno. Nos vamos facer o que fixemos sempre, un uso racional de todos os recursos sanitarios que hai no noso país e a partir de aí o noso único norte é prestar a mellor sanidade posible ao conxunto dos galegos. Creo que os resultados do pasado 18 de febreiro deixan ben claro que están bastante satisfeitos da sanidade que están recibindo. Algúnha outra cuestión? Pois moitísimas gracias. Vémonos no pleno.